Queredes calar un pouco? Que vai descubrir? Que inventará desa pólvora? A que non esperabas unha torta de cumpleanos? Sorpresa, papá. Deixa de facer a mona e de fumar iso que atufa. Veña, colle os pratos e os cobertos do posto. Ai, que pesada, cantos somos? Cantos hemos ser? 6 adultos e 4 nenos, jolín. Ai, adultos, alguén non es tanto. Non entendo que papá te deixara ao cargo da empresa. No, se soubera o que faz. E ti non fumabas diante de mamá. Apaga iso. Es un muchacho excelente y siempre lo será, y siempre lo será. A soplar. A ver. Avó, tens que pedir un desexo. Veña, contamos 3. No, no. Xurxo, Nico, vinte logo tomar a torta. Vale, vinte te vas manchar, leva cuidado ca non. Pablo, a modo. Antonio, vai buscar a bandexa da cafeteira que xa ten que estar. A ver, o tres que sodes e sempre teño que facelo eu. Vai algo. Ti está calado. Pois, cala. Pois que aquí todos temos mans, Non te vayas a herniar por querer o café. Non sei como aguantas, chiqui. Vai, legal, pero un anaco de pan. Quen quere torta? Ai, eu un pedaciño pequeniño. Papá. Un pequeniño. Gol do Celta! Estamos que nos seguimos, Antonio. Que marcou? Aspas. Saca a botella, fai sitio. A mí máis pequeniña, non teño moita fama. Pois nos esta tempada case non usamos o carné. Entre os traballos e as actividades dos rapaces tivemos que repartirnos as tarefas. Xa, Antonio. Por certo, a pasta do abono devolvo o mes que ven. Non me esqueci. Xa fico. Pra Paloma. Quen quere? Pedro, ti queres? Quero. Oes, Paloma, encate mo teu vestido, non mercaches. Pero se mo regalaras ti. Que nis? No Nadal. No Nadal. Xa dicía eu que era ben bonito. Sí, xa, claro. Pois eu pensaba que ti eras do Madrid. A ver, Pedro, eu son dos bons e dos mellores. Por iso entrei no corpo. E por iso casei con esta muller. É un anaco de pan. Ti tamén queres? Non, gracias. Seguro? Ven, un pouco. Bueno, un momentiño, que os te estás apagando. Eu quería facer un brinde polo mellor pai do mundo. Non fala do sogro, non? Porque nos deu todo. Nos deu todo sin pedir nada a cambio. Pero será confradía do puño. E porque nos ensinou a cada paso do camiño. Agora cada vez máis lento. Porque nos ensinou a cada paso do camiño que a verdade, o agarimo e a honra eran valores fundamentais. Parabéns, capitán. Saúde, que acaba ben. Está moi rico, a que xa non gusta nada. Pois mirámoslo, Pati e eu, pero este está bom. E a tarta que non fixo? Fixéchela ti? Como iba a facer esa tarta, meu rei? Non, chuli. Aquí está dun peixe. A semana que ven el llevamos ao fútbol, Bueno, por que tes que ir fútbol? Xa estamos, xa quietiño, que as mans. Xa falaremos. Ti sabes cando estaba na bancada? Non nos contías anécdota. Eu si sei Antonio, de menos mal sabe este son. Este é unha prea, e hoxe como leva xa, non está chispito. Eran as 13:47. Acórdame perfectamente porque íamos patrullando de volta á comisaría para o cambio de turno cando recibimos a chamada. 4 atracadores asaltaran unha sucursal a golpe de pistola. Entraran no banco, roubaran os cartos da caixa forte e deran a fuga. Manolo e máis eu levábamos xuntos unha dúcia de anos. Andábamos baixos de efectivos. Así que os nosos compañeiros tardarían en chegar.
Todos sabedes como segue. Sí, bótame un. Bueno, tira, ya se puede. A mí tamén, non sei se tomar algo máis, vai, non teño que... Este está zascando, pero tiene que llevar algo coche. No, mas está... Ai, que se pon celosa. Que fas fumando, papá? Pero hoxe... Hoxe coido que é o momento de contarvos a verdade. Manuel e mais eu estábamos fartos de traballar naquelas condicións. Adoitábamos dicir que se cadra escolléramos o lado equivocado. Porque os vándalos, como os políticos, sempre viven mellor. Chegamos ao banco os primeiros, cando os ladróns xa marchaban. E como íamos de secreta, seguímolos ata onde se aguchaban e entramos en que nos viran. Eu cargueime a un dos cacos. E Manolo a outros dous. Como os cartos non estaban á vista, collemos a muller e fixémola cantar. Eu saín para asegurarme de que non viña ninguén e para informar de que tiñamos a situación baixo control, pero que necesitábamos reforzos. Mentres él... Escondín os cartos no coche e regresei para axudar a Manuel. Pero xa era demasiado tarde. O ano seguinte ascenderonme a capitán. E os tres colguei o uniforme para montar a empresa da que tan folgadamente vivimos todos. Esta é a verdadeira historia. Gañía coles e cacos, avó. A ver... Aí vai. Sempre souben que ti máis eu éramos como dúas pingas de auga.